Y antes de que se llegue. Hay un traje parcial. No lo sé, pero sí que decían, pero bueno, la verdad es que esas zonas céntricas... Pero bueno, xa que está aí, xa que a gente dinero para... Lo que tú me decías, porque hicimos el recorrido así encima, a la prensa, por eso no nos bajamos por la calle de la Varela, para no hacer apellido. Manuel Rodríguez Lima, son secretario da Asociación de Vecinos de San Roque, e falo no seu nome. Desgraciadamente temos moitas críticas hacia o que se está a fazer na zona. En riba de non atendela é que nos están a sacar servicios, porque nos alegramos moito de que o Pirulí sexa habilitado para vir á Cidade da Xusticia, pero teñenos que decir que van a facer con o CIES, teñenos que decir que van a facer con o edificio San Rosendo, teñenos que decir onde van a montar a escola que nos retiraron deste edificio, unha escola de primaria, a única pública que tiñamos dentro da demarcación da asociación. Teñonos que decir porque o alcalde no ano 2008 nos prometeu unha guardería infantil no barrio de Ribadavia onde querían faguer o albergue. A día de hoxe non sabemos absolutamente nada. Teñonos que decir por que aquí nesta plaza teñen unha parcela disponible para servicios de 4.800 metros que era para archivo do Xeral. Agora o Xeral desapareceu. Queremos saber para que se vai a utilizar. Queremos saber tamén, porque nos o propuxemos, por que na mitade da cárcel a mitad está ocupada por o Avendaño, para presos en réxime especial, e a outra mitad está a cair. É un sitio ideal, que propuxemos así a alcaldía hai 6 ou 7 anos, que monten un albergue. Hai moita xente dormindo na calle, ao cabo de días as bota. Por que non habilitan iso para montarlle ali e deixalos pernotar durante máis tempo? Teñonos que decir por que despois de décadas de reclamacións non nos renovan as infraestructuras. Temos averías de saneamiento e de agua constantemente. Non temos presión porque todo ven no anos 70 e se lle dan presión rebenta todo. Teñonos que decir por que as nosas demandas de beirarrúas para que os cidadáns poidan transitar con un mínimo de seguridade non nos las fan e, sin embargo, montan, renovan beirarrúas e outras rúas que non as necesitaban. Teñemos que dar moitas explicacións. O barrio de Ribadavia é un gueto, vamos, é un gueto. O barrio de Ribadavia tamén está explicado o concello. Ten 4 polígonos. O único desenrolado é o polígono de Pizarro, pero por intereses.
Ahora, ao que lle faltaba, que a zona comercial, a están a desenrolar para Mercadona, vale, de acordo. Pero é o resto do barrio, que está consolidado con unos calexóns de 3 metros onde non entra unha ambulancia nin un coche de bombeiros grande. Que pasa con iso? Bueno, xa non vou a decir máis porque, joder. Pois pretendemos reivindicar e enseñar aos cidadáns como o abandono que está sufrindo o barrio, xa un abandono que ven denunciando a Asociación de Veciños de San Roque foi moito tempo. Entón, un pouco con esta visita, pois que todos os cidadáns de Vigo vexan que o peche que houve xeral así apresuradamente, pois que provocou, ademais xa estaba sufrindo o abandono, pero agora moito máis os comercios que pecharon. Entón, pois a xente quere reivindicar e que sexa firme o do traslado da cidade da Xustiza para que revitalice a zona e se preocupen un pouco máis deste barrio que leva moitos anos a asociación reivindicando que se ocupen del e non son escoitados. Entón, pois, non nos reciben un pouco reivindicar e que vexan todos os cidadáns pois, o que está pasando aquí nesta zona do centro de Vigo. Creen que a Cidade da Xustiza é a solución para o barrio, para que iso está abandonado? Claro, pensamos que é un referente que vai traer a zona, pois, devolverlle un pouco moita actividade que perdeu, os negocios revitalizaranse e sobre todo que se ocupen tamén do que o propio entorno do barrio que pois que o poñan decente como hai outras zonas de Vigo. Entón, pois pensamos que os anexos como se pretendía para a sanidade, pensamos que deberían ser. Logo, pois, que trasladen canto antes a cidade da Xustiza para que isto non siga morrendo, porque moitos empregos se perderon e por iso seguimos apoiando tamén os comerciantes, a asociación e dende a plataforma SOS, que somos integrantes. Gracias. Gracias.